Noites, volvín a San Marcos, bien. Que tal, como estades? Que tal foi a semana? A ver, Rodrigo, andas por aí? Olá! Olá! Tudo bem? Estás boazinha? Tudo Estou bem? boíssima, tudo bem. Olha, É o quê? Xa non tes COVID? Estou cheio, não, estou cheio de manchas. E logo, que? Non sabes comer? Não. Comi uma pasta com sumo de tomate, com suco, que é o molho de tomate, e sujei-me a comer. E, portanto, olha, é assim a vida. Como é que foi a tua semana? Foi boa? Foi boísima, non te imaginas o que fixen. Tu tiveste uma super semana. Bueno, logo xa che conto os dramas da semana, pero ouvi de momento dizer, vamos ir como... Eu ouvi dizer que tu gostas muito de cozido. Sí, gosto moito, pero tuve un percance co cocido que xa che conto logo despois. Ui, mas não estava bom? É que o cocido, o de Lalín e o que non é de Lalín está boísimo, pero eu especialmente tuve un problema porque non salgo de dramas últimamente, que xa vos contarei. O codalinho? O que é o codalinho? O qué? Disseste o cozido codalinho? De Lalín. Ah, de Lali, de Lali? De Lali? Lalín, Lalín, o sitio. Dalim. Cá há uma, Dalim, de lá, cada dia te quero mais. Sabes, essa, já te cantei esta música também aqui. Então, a tua semana foi boa. Eu já não tenho Covid! Eu tampouco! Vamos! Ah, tá cá mais cinco. Toma. Muito bem. Como é que te sentes sem Covid? Sentes-te ótima? Séntome como a familia Monster, sí, ves? É que teño todo problemas, Rodrigo, de verdad, todo me sale mal. A familia Monster é o quê? A familia Addams? Sí, a familia Addams, estou tal cual, non me ves? Estás um bocado pálida, mas eu até achei que fosse mais por causa do filme do Crepúsculo, o Twilight, que tivessem mordido e tu agora eras uma vampira. Pois é, pois é. Tu gostavas claro de ser vampiro, se pudesse escolher, gostavas de ser vampira ou não? Eu sei. É por provar. Era para provar? Hai que provar de todo na vida. Olha que eu gostava de ser vampiro. Se sí, pudesse ser... E logo era vampiro, vivia para sempre. É xa, pero abúrreste da vida. Não. Ah, bueno. Há muita coisa para fazer. Vale, vale. O croma funciona a nivel Grecia en Eurovisión 2021. Sí, Regulinchi, xa o sei. Non vamos facer chistes do meu croma, nin da miña cara, nin de nada, que bastante desgraciada son, vale? O teu croma aí de lado tem uma coisa qualquer. Ten un Xoán Carlos, un lambecricas. Está aí um lambecricas? Ai, aquí teño un lambecricas, é que vamos, veña, vamos entrar xa en materia. Então. Non estou soa nesta sala agora mesmo. Quem vem lá? Eu acho que sei quem é. Sí. Posso dizer? Isto é o meu dedo a apontar para pedir permissão a para ver, falar. Quem crees que é? Eu acho que é. É humano, é uma pessoa. Ok? É humano, portanto não é como eu às vezes trago o Camba ou a Nelly, não, é humano, vem da Alemanha, fala galego perfeitamente e o nome começa com A. Pois xa o dixeches todo. Témolo que presentar xa. Efectivamente, temos connosco a Andy hoxe. Vou quitar os cascos. Bem-vindo, Andy! Hola, boas noites. Boa noite. A ver, que lle vou dar aquí caña, que se non o escoitamos. A ver, fálanos aí, Rodrigo. Estás bo, Andy? Perfecto. Moi ben. A Esther tem-te tratado mal? Non, que va. Ah, no, eu trato mal a xente. A mim trataste muito mal. Sí, seguro, claro. Então, Andy, como é que está a ser a tua estadia na Galiza? Moi ben. Si tal, explícolle un pouco a xente pa que non saiba explica, a historia. Explica. Sí, bueno, a ver, vámonos ubicar, que xa sei que todos nos seguides no Apuntamento Lusófono cada semana, pero por se hai algún despistado, Andy é un rapaz alemán que sabe moitas linguas, o sea, sábeas todas, todas as linguas que hai, sábeas. E entre elas, pois, está o galego. Entón, pois, é un seguidor do Dígocho Eu, e como no Dígocho Eu facemos maxia, pois, trouxémolo a Galicia. Dixemos, a túa historia haina que contar, e veu xa o xoves pasado, e estivemos gravando unhas cousas para outro programa que aínda non se pode ver, pero xa veredes, contando un pouco pois a historia de Andy, que é moi interesante, e que, jolín, que nos enche de orgullo ver como alguén que non ten ningún vínculo con Galicia, vínculo palpable, pois como chega ata o galego e como se interesa tanto pola cultura galega e como sabe tanto de Galicia, porque eu xúrovos, agora xa nos vai contar as cousas, pero xúrovos, eu iba por aí contándolle cousas, ensinándolle cousas, digo cho dramas, sí, todos son dramas. E el xa sabía todo, coñece todo. Que va, que va. Sí, sí, que va, que viene, sabe moito. A sério? Sí, sí, coñece a todos os presentadores da tele, porque claro, el ve a galega, sí, non te rías que é verdad, el ve a galega pa aprender. Entón, el é o que nos dá audiencia desde Alemania. Que che parece? Uau! Então, espera aí. O Andy sabe mais sobre a Galiza do que a própria Esther. É sobre o galego. É que Isso, eu, se un não, día espera aí. Não. Tu és a mãe do galego. Tu és a mãe do galego. No, non son, non. Então, espera aí. Se ele está aí desde o Jovem, que é a nossa quinta-feira, Sí. tá quase há uma semana aí. Sí, marcha mañá, unha semana, exacto. Então fica uma semana inteira. Preguntaban aí se és fan do Gayoso. Por suposto. Claro! Eu também sou. Eu também gosto muito do Gayoso. Qual foi, Andy, de tudo o que tu fizeste, de tudo o que tu conheceste, de tudo o que tu aprendeste na Galiza, qual foi a melhor coisa? Pode ser uma comida também, a melhor comida. Ai, o Andy come ben, eh? É tipo eu, come como eu. Ai, ten un día tedes que vir os dous xuntos, porque facer unha competición a ver quen come máis, porque mi madriña, eh. Jesús, sí, O Andy sí. come bem, mas o Andy é assim. Tu fazes algum desporto, Andy? Facía, pero Que facías? xa, xogaba ao badminton, pero xa non. Olha, badminton. Tu sabes jogar badminton, Esther? Sí. Então temos que fazer um campeonato galego de badminton. Vale. Vocês os dois contra eu. É porque? Porque eu sou muito bom. Estanos subestimando. Eu sou Vamos che meter unha malleira. Eu sou capitão. Sou capitão não, campeão. Sou capitão. Mas sou campeão de badminton da minha casa. Ai, oh, sí, claro. E xogas co Camba. Sí. Logo queres competir así que a ver quen gaña. Ai, sí, imos Sí. competir nunha Podíamos cousa. fazer uma competição. Mas conta-nos lá, Andy, qual foi a coisa que mais gostaste nesta semana, de todas? Não vale dizer que foi a Esther, porque nós sabemos que é mentira. Creo que a Coruña. A Coruña? Moito. Sí. Ok. O que é que gostaste mais da Corunha? Qual foi a coisa que gostaste mais de lá? A praia. A praia da Corunha. Tu, na Alemanha, onde tu vives na Alemanha, é perto do mar ou é no interior? Nada, é no interior. É no Centro interior. sur. Ok. Non temos mar. Claro, Ok. por eso che fixo tanta graza ver o mar. Sí. Temos, antes de seguir contando que imos falar largo e tendido con Andy, temos imaxes en exclusiva diso que estivemos gravando, que aínda non se pode ver, e que imos poder ver o mes que vén. Entón, imos ver un cachiño do que se gravou. A ver, Eu estou que eu muito non vi. curioso, estou muito curioso. Hola, Esther. Ai, estaba. Oh. Como estamos? Que Moi tal a ben. viaxe? Moi ben. Estás cansado? Un poquiño. A que hora saliches de alí? Nós. Como? A que hora saliches? Ás 6 da mañá. Mi madriña. Sí. Pois nada, pois vaya tú che espera, así que xa dormirás a noite. Ahora vamos que che vamos a ensinar sitios. Se fan concertos, máis cara ao verán, porque claro, aquí o malo Iso é o aquário. Se veña a chover, pois Ai, xa soy planísimo, cerquísima. Bueno, pois a verdade é que Isto é o aquário, não é? O aquário de Finisterre. Esto, No, esto é a Cidade da Cultura. Era Tú non aquí, fuches. O Oh. sitio Téñote que levar. para vacinarse, para a área de Tú Santiago. tranqui, pa próxima. A A verdade é que estaba ben pensado porque claro, o aparcamento xa viche que é xigante, entón pois a xente chegaba, podíase manter a distancia. Pa moita xente foi unha forma de coñecer tamén este lugar, porque por esta zona, porque ao final o camiño acaba aquí. Bueno, Aí acabábame de atracar todos eses nenos. Estavam todos malucos contigo, Esther. Rodeáronme, foi unha loucura, eh. Bueno, ahora cando entremos tamén che contaremos un pouco a historia, pero durante moitos anos foi evolucionando moito, non sempre foi así como a vemos. Seguramente xa liches tamén sobre eso, non hai fallo. Que comiches, que probaches na zona vella? Unha croca da tenreira... Terneira? Sí, tenreira. Tenreira galega. Ah, moi ben, gustou. Claro, o importante é comer. Sí. Que máis dá visitar? O importante é probar. Aí estamos na Coruña. Ah, Torre de Hércules. Tú ves que rápido chegamos. Estábamos en Santiago, de repente, Fin Coruña. ves o mar, por fin ves o mar galego, que está tan vinculado á nosa cultura, non só á gastronomía. Estavas con un bom cabelo, Esther. É que estaba todo despeluxada porque facía tanto vento que o tuve que atar. E mira como salgo, por favor. Marcar todas as direccións. Pois aí está. Non podemos ver máis ata o mes que vén. Olha, muito, muito giro. Ah, aqui falavam no chat também, o Andy veio do avião já com o microfone. É a maxia da televisión. É. Muito, olha, muito Sí, giro. porque temos un equipo grandísimo, non digo cho, entón enviamos a un sonidista a Alemaña pa que viñera con Andy co poñerlle xa con o micro posto, ves? Olha, e gostei muito também da na Cidade da Cultura, tu disseste que era o quê? A Zona da Cultura? Cidade da A Cultura? Cidade da Cultura, sí, A teño que Cidade da levar. Cultura. É aquilo que vocês estavam a mostrar cá em baixo, no fim quase do plano, é um anfiteatro, não é? Sí. Vocês chamam anfiteatro também. Nessa Cidade da Cultura tem um dos melhores e maiores skateparks da Europa. Bueno, Conheces? igual te matas. Eu não vou, mas eu quando estive aí, tivemos para ir lá com a Bia para ela fazer com os patins aquilo. E ela mostrou-me imagens e é muito bonito, mas depois não tivemos tempo. Portanto, quando voltar aí à Galiza, tenho que ir conhecer a Cidade da Cultura. Mas o edifício que estava atrás de vocês é parecido com o aquário. Por isso é que eu estava a falar do aquário. Depois, quando filmaram a relva, pronto, aí já deu para perceber que não era o aquário porque tinha relva e não tinha água. E pronto. Olha, e tu comeste algum marisco aí, Andy? É que xa... Bueno, di, di. Conta, conta. Comín fideuá, pero é valenciano. Fideuá marinera, que levaba así un pouco de... Pois eso, así, poca cosa. Pero no, é que O que é fideuá? É como fideos. Con Paella, pero con fideos. Con fideos, é así algo de marisco. Mas fideus é o quê? Fideus parece-me fiéis, mas não são fiéis. Masa. Tú sabes os espaguetis? Pois os espaguetis, pero máis Eu sou italiano, claro que sei o que é que são espaguete, não é? Quer dizer, eu vivo de espaguete. Eu sou um espaguete, na verdade. É massa. No, eu, o que iba a dicir é que o Andy é bastante como a min, que é máis de carne que de mariscos e así. Entón probou moita carne e así. E gostaste das vacas galegas? Da carne das vacas galegas? E do Sí. porco. E do porco Sí. galego? Cocido de O Lalín. cocido de Lalín, o xoves. Ah, ele também provou o cozido de Lelim? É que o xoves, como viña pouco canso de levantarse ás 6 da mañá, levámoslo por aí todo o día. Pola tarde estivemos con Fran Cañotas en Lalín gravando. Francañotas? Sí. Que é que são francañotas? Fran Cañotas é un compañeiro noso da TVG. Olá, Mira, Fran imos ver Cañotas. imaxes nosas en Mas espera, Lalín. é franganhotas ou francanhotas? Cañotas. Francanhotas. Sabes o que é uma canhota? Ou um canhoto? O cañoto é o cañoto da verdura, ou que? O que é o canhoto da verdura? É o caule, o pé. É. Cá canhoto é uma pessoa que escreve com a mão esquerda. É um canhoto. Sí. Sim. Aí como é que se chama? Como é que se chama aí um canhoto? Zurdo. Surdo? Surdo é uma pessoa que não ouve. No, zurdo, aí o tes escrito. E uma pessoa que não ouve é o quê? Xordo. Xordo? É zurdo. E zurdo. Estás a ver? Mais uma coisa que não podes dizer cá em Portugal. Se disseres, ah, tu és surdo. Surdo cá é surdo. É xordo. Claro. É xordo. Olha, mais um falso amigo. Mas tem imagens do quê? Estavas a dizer que tens imagens Mira, do quê? espera, zurdo tamén se di manicho e xergo. Tú ves cuántas palabras? Manicho. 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 Manicho tem a ver com o italiano é... Como é que é? Em italiano é parecido. Em italiano é parecido, deixa eu ver. Não, aqui não sabemos. Italiano. Mas é parecido com isso. Diz mancino. Aqui é manicho. E lá é mancino. Pois. Mancino. Mancino. Olha, está aqui o Noebs. Obrigado, Noebs. Mancino. Então, mas tinhas imagens do Mancino? De Lalín. Imos ver Lalín. Ah, de Lalín. Vamos ver Lalín. Fixemos en Lalín. A ver. Lalín, Lalá. Ai, ai, ai. Isto és tú a tocar. Isto vamos quitar os dereitos, vamos falar por Esta semana é a Feira do Cocido de Lalín e na Televisión de Galicia estamos de parabéns. Por iso, quen sabe máis do cocido? A nova comendadora Esther Estévez ou un alemán de orixe chinés que fala galego, Andy? Ímolo comprobar no noso Chocozo Eu. Chocozo Eu. Primeira pregunta para Andy. Andy, estás preparado? Non. Contando esta, cantas edicións levamos da Feira do Cocido de Lalín? A, 54, B, 52 ou C, 48. 52, 52. 48. Estás seguro? Marcamos 48. Sí. Eu digo 52. Marcamos 48. É incorrecto, son 54, Andy. Ah, Tiñas que vir ca lección aprendida. Chocozo eu. Esther, que parte do cocido hai que desalgar 4 días antes de cociñar o cocido? A, a cacheira. B, Mira que cara de o lacón. Ou C, a costela. O lacón. Espera, espera. Segura? O que é a cacheira e o que é o lacón? É correcto! O que é a cacheira? A costela é a costela. Sí. A cacheira É a cacheira. É daqui? A cacheira. É cabeça. Sí. E o lacón? O lacón é é xamón, o sea, é a pata dianteira, é xamón. É o presunto. É como se fosse o presunto. Sí, pero non exactamente. Pero sí, ao ser a pata do porco, sí. Pata dianteira do porco. Ok. E a pata é 4 dias antes que tem de salgar. Sí. De salgar é o quê? Pôr sal em cima? No, ao contrario, quitarlle. E como é que tiras o sal? Pois eu creo que se fai, o sea, metes con agua nun recipiente grande con auga e deixas aí que desalgue. Ok. Que pasa con las caras? Que dice Héctor Ángel? Ah, a miña cara. Que é a soá? A, espiñazo de porco. B, falda de tenreira. Ou C, unllas de porco. A ver, cual? Cual dices? Soá? Cual é a soá? Espiñazo do porco, faldra de tenreira ou unllas Espinhaço do porco? do porco é o quê? É a espinha medula? A faldra de tenreira não faço ideia. Falda de tenreira é o quê? Faldra de tenreira. É um bife? É unha parte da tenreira. O que é tenreira? O que é tenreira? Eh? A tenreira é o quê? A vaca. A vaca é tenreira? Não, uma vaca bebé. Não. O sea, a carne de tenreira é carne de vaca. Ok. Sí. E unhas de porco é as unhas do porco, né? As unhas son, claro, sí. A soá é. Ah, é isso. Tenreira é vitela, que é uma vaca pequenina. Sí, exacto. Soá é uma faldra de tenreira. É as unhas do porco. Marcámola A, espiñazo. Sí, eu penso que sí. Estás segura? Sí. É correcto, espiñazo de porco. Eso gusta ao meu pai. Por eso sei. O cocido oficial de Lalín leva galiña da casa, sí ou non? É aquí moi mal, pero por culpa miña. Mas Non ten espera culpa eu, foi a miña culpa. Mas aqui, Foi unha mala galinha influencia. de casa não é da casa onde vivemos, é de caça. No, da casa, casa, casa. Unha cousa é casa e outra cousa é caza. Ah. <laughs> Digo, con S, casa, casa de casa. De casa. A nosa casa. É caza é cazar, con Z, Ok. é a acción de capturar un animal. Até porque a galinha não se caça, na verdade, né? <laughs> Ninguém anda Ah, na bueno, selva. igual. Ai, uma galinha! <laughs> Ah, e morre a galinha. Não, ok. O cozido oficial de Lalín leva galinha de casa. Não! Não! Non. Non. Sí. Eu que sei. Sí ou non? Vouche deixar consultar con Esther Estévez porque está moi animada e quere participar nesta pregunta. Eu creo que non. Ela di que cree que non. Estou de acordo. Marcamos non. Mal, Andy, mal. Mal facerme caso. Andy, Era assim. o cocido de Lalín leva galiña da casa. Esther Estévez boicoteando ao seu compañeiro. No rally do cocido, os coches teñen que levar orella de porco no interior. Verdadeiro ou falso? Que dices aquí? Claro que sim! <laughs> Tinha que ter. Aliás, nem é no interior, é no espelho. No espelho de lado. Tú non gañabas este concurso, eh? Não, não tem, não A tem ver, que levar. imos ver, pero creo que responden moi ao louco. Mira a miña cara, por Dios. Ou un porco enteiro xa, <laughs> que sería unha fantasía eso. A ver, eu penso que no. No, ten que ser falso, home. Estás dubidando moito, Esther. A ver, Eu creo que é Rodrigo, última falso. oportunidade. Marcamos falso. Eu acho que é verdadeiro. É correcto, é falso. Oh, então tem de levar o quê? Então, Pois con este resultado, Nada, a gañadora non leva nada. do reto do Chocozo eu é É mentira. Esther Estévez. Moi ben, Esther. Choca, Andy. Bueno, Andy, pois nada, despois dese maravilloso Aí estamos concurso, probando o cocido. xa me deu tempo a facerche un cocido. E nada, agora témolo que probar. Ahora sí que é o momento da verdade, a ver se che gusta ou non che gusta o cocido de Lalín. Así que veña, <laughs> empeza por onde queiras. É que vou contar unha cousa. Resulta que eran as 6 da tarde, vale? Que tal, Andy? Entón, A ver, veredicto do que acabas de probar. Gústame. Gústache, sí? Olha, aquele chouriço preto que estava ali, o chouriço negro, é morcela? Olha, estão a dizer que o Andy Que é morcela? O Tiaguinho No, é está a dizer que o chouriço. Andy é chouriço de sangue. Como? Chouriço de sangue? Não. No. É chouriço O sea, normal. É un chourizo normal, sí. Bueno, pa que Pois, saibades, vouvos contar todas as bueno, é que aí diríades, guau, como se puxeron, comeron aí un montón, sei que eran as 6 da tarde, vale? <laughs> Entón, aquí la venda probou o bocado que gravou na cámara e nada máis. E Andy comeu un pouco máis, comeu postre tamén, porque, a ver, Andy tiña que comer, sabes? Pero eu dixen, mira, eu, aparte comeramos un montón ao mediodía, non estábamos pa eso, pero bueno. Eu só sei que quando eu estive aí, deste-me a provar um bocadinho de polvo. Agora foi o Andy e deste-lhe todo um cozido para comer. Ai, Rodrigo, acho que alguén está ten ciúmes, opa. Ai, ciúmes. <laughs> Andy, qual foi a parte do cozido que tu gostaste mais de provar? A verdura. Sí, home, a verdura sí. Podes dicir a carne perfectamente, o chourizo, claro que sí. Pero non comín moito da carne. Probou un pouquiño de cada. Que probaches a verdura, chourizo... Sí, xa está. E xa nada máis. E o chourizo gustouche? Sí. E logo probou os postres que poñen en Lalín co cocido. Filloas. Xa non sei os nomes, pero... Probaches filloas, orella... Orella de porco? No, orella de postre. É un postre. O que é uma orelha? Cóllenlle as orellas á xente e <laughs> é broma. Orelha de criancinha. Sí, De das nenos. crianzas que se portan mal. No, é un postre. Leva masa e azucre, así. Unha sobremesa, perdón, postre non, sobremesa. É unha sobremesa. Xa me va a corrixir o Andy. É que o Andy sabe moitísimo. Mira, mira como se ri. É uma sobremesa. Cá também dizemos sobremesa. Mira, podo coller. Aquí está todo o que probou. A ver, espera, non se ve nada. Orella, filloas, leche frita, era eso. Sí, era, non sei como se dice leche frita. Leite frito? Leite frita. Lamba crica? Lamba crica? Leite frito. Leite frito. Leite frito é o quê? É leite que é frito? A cámara de Esther está a piques de dimitir, efectivamente. Sí. O leite frito é leite que é frito? Não. Non sei como se vai o leite frito, pero é un postre rico. Nós cá temos uma coisa que é sangue frito. É? O sangue será que é da galinha? Nós temos um prato cá que é sangue que é frito. Qual sí, é que é? Aquí tamén as filloas algunhas son con sangue. Mentres buscas, vamos lle preguntar a Andy cual foi o seu postre favorito. As filloas. As filloas, ves? E as Foi? orellas non che gustan? Mas as vossas filhoses são os mesmos do nosso? Me gostava. Como, Rodrigo? As vossas filhós são igual às filhoses portuguesas? Não sei, não. Pois non sei. É tipo massa, filhós? Não. Sí, sí. Que famen de filloas agora mesmo, a que sí? É leite con fariña, fas así unha masa finiña. É como por dicirche un equivalente, as crepes. Ah, é uma crepe. Non é unha crepe, pero pa que entendas Mas como sim, é. é parecido. Então é como cá, a vossa filhosa é a nossa filhós. Nós cá temos um prato que é feito, que agora não, será o quê? Nós estavam a dizer que era a cabidela, mas isso é arroz de cabidela, que é arroz com sangue. Sangue de galinha. De galiña, aínda encima. Bueno, que non me vou poñer eu exquisita co sangue, sabes? Pero... <laughs> Tens uns pratos esquisitos. Eu, como boa vampira que son hoxe, non me vale o sangue de galiña, sabes? Olha, então já alguma vez viste uma galinha a andar depois de lhe tirarem a cabeça? Rodrigo. Não? Andy, Mira, na Alemanha também fazem isso. Quê? Estava a perguntar ao Andy se lá também fazem isso. Matar as pitas. Se matam as pitas, se lhes tiram a cabeça e depois as pitas andam sem cabeça. Ai. Mira, eu teño pitas na casa, pero cuando matan polos ou pitas na miña casa eu non quero ver nada. Eu também não gosto de ver. Eu não gosto nada de ver. Mas já Bueno, vi. ahora xa non teño polos, só teño galiñas, pero sí. Eh? Nada, nada. Tú Apuntamento agora. Tu alí nada, no, non tes animais ni nada, porque Andy vive nunha cidade moi grande, non tes. Non. De neno tiña peixes, pero xa non. Peixes. Peixes. No aquário? Sí. Peixe de água fria ou de água quente? Fría, creo. Ah, pero os peixes que se teñen nas casas, eu pois sí que eran todos así non sei. Não, tu tens peixe de água fria, que regra geral são peixes de água doce e água fria, e tens os peixes de água quente, que regra geral são de água salgada. Vale. Os Sí, de água, porque eu tuvera peixes morríanme. Os de água quente, os salgados, são muito mais difíceis de manter. Claro. Olha, oh Andy, tu quando estás aí na Galiza, falas que língua? Falas galego com toda a gente? A ver, Ou falas inglês? Ou alemão? Intentaba, pero moitas veces a xente respondeume en castelán ou inglés, pero sí. Pero tú seguíaslle falando galego? Sí, pero é que non parezo a ninguén que daqui, pois Mas, Claro. mas quando falam em castelhano contigo, tu percebes que estão a falar em castelhano? Ou não? Sí. Ou seja, tu sabes completamente a diferença entre galego e castelhano. Sí. Non como a outros. É que o Andy sabe todas as linguas. Mira, temos unha anécdota cando chegou ao seu avión, o primeiro que fixemos foi coller aí uns mapas no punto de información do aeroporto. E a rapaza toda maja dándonos así, mira, este de Galicia tal, e dice, mira, venvos en estes idiomas, en que o queredes? E eu, cualquera, que el fala de todo. Claro, el ten unha maravilla. Vamos recordar ao chat e ao nosso público da G2 quantos idiomas é que falas no total? Non sei, que fago un curso e despois tes que practicar. Bueno, pero cuántos aprendiches na túa vida? Non sei, en verdade. Galego, bueno, falas chino, alemán, galego, catalán, italiano. Tú dime se me equivoco. Hasta aí ben. Sí. Inglés, francés, que máis? Sí, chinés non Chinés. chino. Não é Acaba de chino, corrigirme. oh, Esther, não é chino. Acaba de corrigirme. Opa. Bueno, aquí quedades ca nova Esther, vale? Chao. E qual é que é? Olha, o Tiaguinho tem uma pergunta gira. Qual é que é a tua língua materna? Pois... A língua nai. Estás a ver? Já digo língua nai, não digo língua mãe. Sempre falei chinés cos meus pais, eu alemán aprendino na gardería, tiven toda a miña educación en Alemaña, pois, non sei. Então, eu tenho um desafio. Nessas 7 línguas que tu sabes falar, e eu sei que tu sabes falar mais, mas pronto, vamos nessas, Sabe, não diz. Nessas 7, tu tens que dizer e ensinar-nos, Esther, tens que ouvir e temos que repetir depois dele. Sim. Temos que aprender a dizer bom dia e amo-te. Vale, em qual queres? Ou seja, podemos começar em inglês, né? Em inglês, eu e a Esther sabemos good morning e I love you. Pronto, esta está feita. Agora, próximas, Andy. Como é que se diz? Pode ser, podemos começar pelas mais fáceis. Ok? Portanto, italiano. Posso ajudar? Ou catalán. Vamos do máis cercano ao máis lonxe. Ok. Então vamos do mais cercano. Em português, do mais perto, do mais perto. Aproxegado. Aproximado. Aproximado ou aproxegado, ou juntinho, catalã. Como é que se diz em catalã? Bos días en catalán. Bon dia. Bon día. Bom dia. E eu amo-te. T'estimo. Tá? T'estimo. Te ou ta? Telo aí escrito que cho escribimos por privado. <laughs> Lee aí o chat. Te estimo. Te estimo. Te estimo. Parece intestino. Te estimo. Te estimo. Como é que se diz em galego? É te amo ou te estimo? Ámote. Amo. É como em português. Amo-te, ok. Te estimo. Te estimo ou te estimo? Te estimo. Te Non lle estimo. busques tres pés ao gato. Ok. Então, a seguir temos francês. En francés, bonjour, je t'aime. Bonjour e je t'aime. Ves? Está ben, non? Sí. Alemão, Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Se... Guten Morgen. Guten Por las Morgen. mañanas, sí. Oh, Guten guten Morgen. Tag. E Ich liebe dich. Sí. O qué? Ich liebe dich. Eso que é? Ich amo-te. Quérote. Ich liebe dich. Es liebe dich. Ich liebe dich. Oh, ich liebe dich. Sabes o que parece? Un Pokémon. Eslibelis. Te ligo. Ich liebe dich. Escolho-te a ti. Ich liebe dich. É assim que se diz? Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Não, tens de ouvir o Andy. Andy, diz lá, como é que é? Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe Guten Morgen, ich liebe dich. Guten Morgen. Ich liebe dich. Perfecto. Perfeito. Mais, en italiano, que non fixemos italiano. Em italiano eu posso dizer A ver. buongiorno e ti amo. Buongiorno, ti amo. Estava bem, Andy? Ich liebe dich. Escóllote a ti. Ich liebe dich. És o meu Pokémon preferido, Ich liebe dich. E a seguir temos... Também fala grego, não fala? Falas grego? Não. Non! Não? Oh! Oh pá, então non vale para nada. Não, mas ele sabe dizer em grego bom dia. Como é que se diz bom dia em grego? Sí, leer el alfabeto, pero creo que xa non sei, pero Bueno, é igual. Calimera, din aquí Calimera. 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 Calimero é un dibuxo. Calimero é a abelha Maia foi ao clube Calimero. Conhece essa música? Ese, sí. Calimera. Calimera é por días. Calimera. E amo-te em grego. Neso xa aí xa non chegamos. Diz mamma mia. Não, Não, isso... Agapo, agapo, Agapo. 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 Falta algo, pero Agapo te. É Sagapo. Agapi, Agapimu. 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 Agapimu tamén pode ser un Digimon, vale? Não, é Sagapo. Agapimu ou Sagapo? Vale, agora imos que importante. Eu quero saber como se dice eso todo en chinés. A ver, bos días. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Outra vez? Ni hao. Ni hao. Eu chinês eu sei. Ni hao. É quérote? Não é quero-te, é amo-te. Ah, amo-te, cala. Como é? Wo, eu, Wa? Wa? I. Wa, I? Wo, I. Querer, amar. Ni, te. Vale, entón todo xunto como é? Wo, ai, ni. Gua, ai, ni. Wanna hear. What I need is your love tonight. Vale. Stop. Seguimos. Wanna hear. No, non estuveches atento. Wo na Wo I I wo Ni. I ni. Ni es ti te como en ni hao es ti. Sí. Hao bo que es É amor do bo. No, ni hao significa sí, que estás ben, que Então, mas imagina, se tiveres, ou seja, a tradução se calhar literária é mais complicada, mas se tu disseres tipo à tua mãe que gostas dela, tipo, ah mãe, gosto de ti, como é que dirias? À tua mãe. A tua mãe, como lle dirías? Eu gosto de ti, mãe. Ou assim, Que quere a mãe? Sim. Como lle dirías a tua mãe que a queres? 我爱你，妈妈。 Igual. O sea, 我爱你é pa mãe, é pa 我爱你. Pa unha parexa, é pa todo. 我爱你. Sí, non cambia Non cambia. nada. 我爱你, ok. 我爱你. 我爱你. Gua ni. 我爱你. Pero que dicides? Que azul? Que está pasando? Que dice a xente? 我爱你. Que? 我爱你é bonito, é bonito. Non tanto como a nosa imaxe, que non é tan bonita. E sabes Bueno, dizer non mais pasa nada. Aí o que importa é o contido, por eso está sabes dizer em mais alguma língua? Tipo em, sei lá, em dinamarquês. No. No, non sabe máis. Imos ver fotos que nos trouxo Andy, vale? Oh! Pero podemos seguir dicindo guai ni. Guai ni. Guai ni. Guai ni. Veña, eso... Isto é, Ah. é Cóntanos. Estamos en Pontevedra, na illa a illa das esculturas, esa ponte vina desde o tren e quería vela, pois, Pois fuches a vela, sí, claro. Sí, pero foi moi no norte da... Non sei se aínda é o Pontevedra ou Monte Porreiro, non sei, pero sí. Olha, Estás há de quem não acordo goste. co que dice aí Iván? Non, que non sei. Paréceme Iván! Fora! O Ivan não gosta da ilha. Ah, Isto que é? Que son libros que me regalaron no Museo Municipal Manuel Torres en Marín, que o home alí preguntoume donde veño e pois da Alemaña, e regaláronme eses libres. Libros. Libros. Sí. En Marín fuches ás praias ten praias moi bonitas, Marín. Non, só estiven no museo e xa estaba, era bastante tarde. Claro, é que, a ver, o problema que tivo Andy é que os días que non tivemos gravacións, el moveuse. Que ilusión me fai escoitar a alguén que fala tamén galego sen ser criado aquí. Un aplauso pa Andy! Mira que piropo che están botando, que guai. Fixen un poquiño de promoción que. Home quería sacar unha foto e subila no Facebook do Concello de Marín, pero aínda non o fixeron, non sei, pero ben. Bueno, igual o suben así nas redes do museo e así. Mira que o que temos aquí. Oh, A ver, isto é o Jurassic Park. <laughs> Os dinocetos que iso a única cousa que antes había de Vigo que había eses cetos, custoume atopalos porque cambiaran de sitio. E logo onde están? Na Alameda de Vigo. Mas isto é o quê? Ou seja, isto são só esculturas De cetos, sí, dinocetos. De arbustos, ou tem lá, mas tem lá também os ossos e assim, não, não é? No, non ten nada. En galego é como se Dinocebe. Dinocebe. Que são sebes em forma de dinossauro. Sebes, son sebes. Sebes em forma de dinossauro. É isso? Sí. Ok. Giro. Moi forte o de que non temos setos, eh. Non supero eu iso. A nova localización no estaba indicada en Maps, pois tiven que ler un artigo sobre a localización dos Dos dinosetos. Dos dinosebes. <laughs> Dos dinosebes. Sí, Sí. Por fin atopei nos. O que vos estaba, mentres, espera un segundiño, que vos estaba contando que o problema que tivo Andy é que os días que non tivemos gravación, porque cando gravamos xa veu connosco, pero el como estivo aquí unha semana, claro, el visitou un montón de cousas o finde e así, claro, el tiñase que mover en transporte público, entón dependía de trens e de buses, entón por iso moitas cousas, como me dicías, das praias de Marín e así, pois quedáronlle sin ver, pero bueno, xa é unha excusa pa que volva máis adiante. A ver, isto... O arco da velha é o arco-íris? Sí. Das cores? Sí. Arco da Velha, uau! Estamos na Coruña. Choveu. Como sempre. <laughs> Nah, aquí tamén a veces non Sí, chove. Despois da chuvia que fai moito sol, sudo moito, eh. Sí, porque claro, a chuvia, como se dice, suaviza as temperaturas, non? Non sei. <laughs> Bueno, que máis? Que máis fotos hai? Pois é, como Ah, eu non tinha hai máis fotos, vale. Do Arco da Velha é uma Ah, expressão sí hai máis fotos. portuguesa. Sí, hoxe estiven en Ourense e vin ese tren e lin urbanos de Ourense, como é un transporte público. Sí. Sí, non o sabía. Hai aquí en Santiago tamén, o que hai tamén é... Hai. Ah, enseñeicho. Pero como unha parte de transporte ou A ver, é un tren turístico. Para, sí. Eu non collo o tren, <laughs> sabes? Podía. Pero é un tren pa visitar, pero bueno, non sei que... O tren das Claro, termas. este tren lévate ás termas, claro. Ese hai no que coller pa ir ás termas. E é velho, o trem é de 1887. Sábelo tú. Tá lá escrito. <laughs> Mas o Tiaguinho estava a dizer que o Arco da Velha cá é uma expressão. Uma expressão que se usa a dizer, ei, aquilo é, isso é do Arco da Velha, que é uma coisa muito antiga, rara, difícil. É. Cá o Arco da Velha é o arco-íris. Vocês chamam o Arco da Velha porquê? Porque o arco acaba na casa de uma velha? Pois non o sei, pero pode ser. Porque nós cá, supostamente, o arco-íris acaba num pote de ouro de um Sim. duende. Aí também. Ok, Sí, ok. O que di as historias estas que conta a xente, sí. Pero do arco da vella non sei por que é vella, pero bueno. Se calhar é porque antes de haver duendes havia uma Hai velha vellas. Sí, que tinha pode um ser. pote de ouro, podia ser, e portanto, Sí, pode ser, pode ser. Pode ser. Olha que bem. Bueno, imos seguir porque o noso Andy non vai estar con nós co todo directo. Entón quero facer unha última cousa con el antes de que marche. Quedan 10 minutiños pa que marche. Imos facer un xogo, vale? Querem perder? É contra mim? Vocês os dois contra mim? Queres? Vale. Eu tô confiante. Vale, vale. Pois veña. É o que o jogo já agora? Não é falar galego, não. É de falar 7 línguas. Não. No, que va. Ah, bom. Veña, poñede aí o xogo. Vale, isto é, eu non o vin, pero vamos ler. Animal, mineral ou vexetal? Claro, isto é adiviñar, igual que as semanas anteriores xogábamos a adiviñar de onde era un sitio, pois isto igual. Que? Vou fazer a tabela. Vale, quero verte cas mans así, eh? Así, Rodrigo. Sí, espera, estou a escrever a tabela. Vou pôr E mais A, que é Esther mais Andy, contra... Ah, vale, vale. R. Pero escribe donde eu te vexa, copión. Bueno, orxo ou orxo? Esa é a miña primeira dúbida. Como é? É orxo. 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 Tú que crees que é? Eu non teño ni idea, eh? Estas palabras son loquísimas, así que... É un vegetal. A ti a que che soa? Vamos inventalo todo. Mineral ou vegetal? Orxo. Orxo. Dicimos vegetal? Não, não pode ser o mesmo que eu. Vale, pois mineral, dicimos mineral. Vale. Mineral. E tú vegetal, dixeches? Eu digo que é um vegetal que é para pôr na sopa. Podedes copiar, no, non podemos copiar. não não não. No, no, quero ver a solución. Ah, concurso proposto por Peneplano. Pero Peneplano. Ah. Ah? Fan aí. O que é PD plano? Un que nos está vendo, que me sona do chat. Ah, disse que era o quê? Que propuxo el o concurso, eu non sabía. Ah, foi. Aquí mandan todo okay, menos eu. Ok, não sabia, não sabia. A ver, que é entón? Orxo é pechado, vale. E que é un orxo? Cebada. Gañou o Rodrigo. Cache. Ah, cebada. Que é a cevada cá. É a cevada. É o orxo. 1-0 para o Rodrigo. 1-0. Vale, vale. Podemos dicir o mesmo, di aquí o señor CRTVG. Ah, mas isso é non porque vale está do manipular vosso nada. lado. Tá bem, ok. Vou puxar Veña, seguinte, agora sí, eh, que é para vocês me verem bem, porque eu estou com pouca luz. Sí, sí, Ok. sí. Pon as mans onde eu as vexa. Zapateiro. Agora são vocês Animal. primeiro. Que dirías que é? Coñeces a palabra? Zapateiro. Con outro significado, pero de algo de eso, no. Ah, eu digo que é um alguén animal, que vocês demoram muito fai tempo. Animal, Zapatos, claro, pero ten que ser unha desas tres cousas. animal, Animal, mineral ou vegetal. Rodrigo, non te estamos oindo, que? Animal. Eu tamén dicía animal. Vocês demoram muito tempo, tem de ser mais rápidos. Estamos pensando, vale, cálate a boca. Isso não vale, pensar não vale. No, claro, vai ser o chou. Eu diría vegetal, pero É que non me fagas decidir, Rodrigo. Rodrigo tampouco non porque tanto estar, efectivamente. Mas eu já pus aqui em cima, já está aqui, olha, isto é a luz. Ai, está aqui. Ai, e esa Tá aqui, olha, já escaleira? tá aqui. Tem um escadote que é para chegar ao paraíso, Ao ceo. ao céu. Vale, tú dices animal, eu digo animal, o Andy quería dicir vegetal. Quedamos así, a ver quen acerta. A ver. Animal! É o animal. Então tu, Gañamos então todos. pera. Então, pera. Tu votaste o mesmo que eu, Esther? Ou tu... Ah, então estou a fazer em separado. Eu dicía este insecto, ahora que o dices, sí. Inseto, ok, pronto. Então vá. Sí. Então a Esther tem 1. Pero o Andy vén no meu equipo, o Andy tem 0. Tamén. No, o Andy vén no meu equipo. Ah, isso, então, mas não podem escolher dois diferentes, isso é injusto. Bueno, pois poña 0. Não, vá, está 2-1, 2-1. Vale. Veña, seguinte. Mans arriba. Asbesto. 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 Asbesto? Ou não é asbesto? En fin, asbesto. Patrocinado por xa cho dixen. Asbesto. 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 Un asbesto. A ver, vamos facer oracións. Teño asbesto que non me come nada últimamente. Eu digo que é un mineral. Como animal. Mineral. Canto asbesto hai por aquí? Hoje comi asbesto. Não, né? Eu não comi asbesto. Pero como animal sí que me pega. Un asbesto. Com asas, não é? Podía ser. Podia ser um asbesto. Assim, Veña, ahora mandas tú. Eu diría mineral, creo que un material nas casas moi antigas que causa problemas e non é bo para a saúde. Estaba me rindo do chat, perdóname, que dixeron que eu digo cabestro, eu non dixen cabestro. Perdón. Mas o Andy tem razão, é mesmo isso. Pero eso marcámoslo nós. Não, eu já tinha. Agora estou com muita luz, está-me a doer os olhos. Mas eu não, eu disse mineral. O chat não me deixa mentir. Eu tinha dito que era mineral. Mas tudo bem. O mineral fica para vocês. Eu digo que é um animal. Pronto. Vale. Só para ficar. Pois imos ver, vai ter razón o Andy, porque o Andy sabe moitísimo. O Andy é un crack. O Andy é uma enciclopédia. Aí está. É o amianto. Pois é. Asbesto. Então pronto, está 2 igual. 2-2. Ok? Limeira. É, limeira será vegetal ou que? A que che soa? Eu digo que é mineral. Mineral. Eu digo que é mineral. Eu, Rodrigo, tú, mineral. E el tamén dice mineral. Ela por qué? Parece Então eu troco. Eu digo vegetal. Pronto, ficam vocês com mineral, eu digo vegetal. No, Rodrigo, sí, non cambies nada. Que podemos... Posso, dixo o señor... Que dixo o señor CRTVG que podemos marcar a mesma. Mas eu quero vegetal, eu quero vegetal. Vale, entón nós mineral. A ver. Pois veña. Eu digo que é vegetal. Oh, É o Rodrigo, quen che limoeiro. chegou? É a árvore que dá limões. Ah, que dá limas. A que dá limas, ves, a mí Limeira. sonábame algo deso. Pois, Bueno, então pasa dá nada. 3-2 para mim. Vai, vai. A ver, que máis? Aventurina. Aventurina eu. Esther! Son unha aventurina. Está de moda o fantasma absórbeche a alma se fas trampa. Está, paréceme que Rodrigo está a andar demasiado nos... Rodrigo! Eu tenho as mãos aqui. As minhas mãos estão aqui. Mira, vamos facer unha cousa. Bótate pa atrás. Nós estamos así, non estamos copiando nada. Tú pa atrás tamén. Ala! Oh! Ala foi a bandeira. Espera. Eu digo que é um animal. Aventurina, aventurina é un animal. É un animal. É um animal, é um animal. Non sei. Andy non sabe. Eu digo que é un animal. Nós animal. E tú? Animal. A ver. Ah! Oh, não! Ai, pois que nome máis rexulón pa un mineral, eh? Então tá 3-2 igual. Bueno, perdón un segundo, chat, podes parar de rirvos de mí, por favor? É que eu non vou Esther parar, nariz é eh. o Voldemort. De Faz lá verdade, vos assim. digo. Tens aí um lápis ou uma caneta, faz lá assim. Avada Kedavra. Faz lá. No, non fago nada. Por favor, Esther. No, que temos que acabar, que marcha o Andy, que se me vai o coche, veña. Tá bem, quartzo. Podia. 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 É um animal. A mí non me suena animal. A ti? Non. No, ou mineral ou vexetal. É um vegetal, é um vegetal. Eu digo que é vegetal. No, Rodrigo! Eu Eres tenho un baile na criba. Eu tenho as mãos aqui. No, eu dixen vexetal, así que tú mantés o que dixeches. Mentiroso, copión. Porquê? Trampulleiro. Ah. Tá bem, Nós então vegetal, tú eu apáñate. mantenho, eu mantenho. Ok. Animal. Quen te anda chivando? Hã? Rodrigo ten as mans para arriba, pero os ollos tiña que pechalos. É que, Rodrigo, vas levar vegetal. Marca aí vegetal. Home, claro. Ves? Oh. Só podes gañar si non eres un trampulleiro Tá, asqueroso. 3 igual, 3-3. Vale. Pois veña, que hai que acabar. Xirín. Ui, un xirín. É um animal! Não vi! Animal, animal, animal. Xirín, É um eu non teño nin idea xirín. Sabes que eu uma vez tive um coelho que se chamava Xinlin? Um coelho. Sí. O nome dele era Xinlin. Ah, moi ben. E ele ficava aqui no meu ombro. Ah. Moi Era ben. tipo, E eso que nos aporta? Era um coelho papagaio, era o Xinlin. Era Vale, muito vale, bonito. moi ben. Eu digo que é animal. Não vi nada, não, animal. Mandas tú. Non sei, dicimos algo diferente ou... Vale. Mineral. Mineral, nós mineral. Ah, un paxariño, que bonito. Paxariñas. Paxariño. Veña, seguinte. 3-4. Hai que acabar o xogo. Piropo! Oh, Ah, sabes o que é um piropo cá? Que? É quando tu dizes assim, tipo, passa uma Ah, xa, sí, xa. uma Igual que rapaza e tu dizes assim, ó estrela, queres cometa? Por exemplo, estás a ver? E então isso é um piropo. Sí, aquí tamén. Bueno, no, aquí no, é un castelanismo aquí. Un castelanismo como, eh? É un castelanismo admitido no galego e no castelán. Ah, pois. Vale, Vocês como é piropo. que dizem aí piropo? Piropo. Si é admitido. Ah, então é admitido, ok. Vale, Então un tu dizes que é o quê, um piropo? piropo? Un vexetal. No, tú que querías dicir? Di tú, é que sos Non tú. o sei, non o sei. Eu tampouco sei, estou inventando. Que che sona? Mandas ti. No, non mando nada. Eu digo que é mineral. Tô de olhos Pois é fechados. vegetal. A ver. Ah. Jolines. Vale, seguinte. Milgranda. 3 Pero, a ver, 5. creo, eu estou descubrindo un novo galego. Isto de onde saliu? Isto é outro idioma. Milgranda. A milgranda sóname a vegetal. Vou coller unhas milgrandas É, pa facer un bo caldo. Eu também diria que é um vegetal, milgranda. E tú? Mais vegetal. Vegetal. Non sei. Então eu voto outra coisa para ser diferente. Vocês ficam Non, com o non vegetal. fai falta. Eu digo que é, Ai, que é um animal. Eu digo que é um animal, pronto. Bueno, vamos falando ca broma, vale? Sí? Avada Kedavra! A ver, veña, resolvemos. É que vai marchar o coche de Andy e logo a ver que facemos. A mellora do vegetal. Toma! Pronto, tá bem. Nada, nada. Muito bem. Então tá 4-5. Agora ou empatam ou perdem. Pois veña, hai que resolver xa. A folosa é o quê? Não estejas a olhar para o chat, tira a mão do teclado. Tu estás a ver? Não. Batuteira. Batuteira. De min. Batuteira. Folosa vegetal. É um animal, é um animal, por favor. O quê? Sí. Andy, tío! Eu digo que é animal. Di algo. Vegetal, é o que dixen. Eu acho que é um animal que nada. É um animal. Animal. Vegetal. Nor vegetal. Animal. A ver. Vale. Non queremos facer datos con trampulleiros. Vale, Pódesme aplaudir. Obrigado. Aplaude, podes aplaudir. Aplaude. Nada. Non me gusta este xogo. Ganhei. Bueno, teño nariz, vale? Estou branca, pero teño nariz, así que nada de facer chistes. Teño unha nariz máis grande, ademais, así que... Gaño! Bueno. Eu gaño tudo! Ganho sempre estes jogos, já viste, Esther? Eu tenho uma cultura geral riquíssima. Sou um conhecedor do mundo, um experto. Como te atreves a dicir eso diante de Andy? Que mexa por ti, Andy. Mas eu ganhei! Eu ganhei! Pero el sabe un montón. Eu ganhei, vê lá, consegui ganhar. Está rindo de ti o Andy. Consegui ganhar ao Andy, que tem uma cultura geral imensa, em equipa com o Voldemort, que é um feiticeiro com 400 anos. Portanto, vê lá. Bueno, foi que eu ganhei. Cala xa, home. Ah, é broma, Rodrigo, dá un beijo. Bueno, vamos despedir a Andy, porque de verdad que lle marcho o coche e logo a ver que facemos. Vouvos ensinar o que me trouxo un agasallo, por favor, mirade. Son, cóntanos o que son. Mazapán de Alemanha. Ah, e a mim? Nada. Ah, porque a Portugal non foi. Cando vaya xa che levará algo. Así que... Que bonito. Bueno, pois já nada, provaste, ainda não provaste, ainda não experimentaste nenhum. No, que mo acabo, o sea, deu un antes do directo, así que aínda non. Acho si que queredes probámolos en directo a semana que vén. Tens de provar en directo, acho vale, que sí. Pois a semana que vén. Ahora ímolo deixar marchar porque vaille marchar o coche, xa verás. Bueno, dálle dous beixiños da nosa parte. A ver, e da miña tamén. Vai, oh. Adeus. A ver, que espera, que non se che ve. A ver, bueno, Andy, nada, rapidísimamente, xa che dixen que encantadísimos de terte aquí, eres grandísimo, sabes moitísimo, prestaches todo o que che pedimos, así que mil grazas, tes que volver, a ver se coincides sí, con Rodrigo. Por suposto. Acho que sim. Gostámos muito de ter aqui. A Galicia, a Portugal, é a que nos estea vendo. Paseime xenial. Grazas a TVG, a Carlos, a Xulia. Xulia Campo, compañera de TVG. A todos los que estiveron comigo estes días. Grazas por darme esta oportunidade. Non sei como agradecervos. Pois agradécenoslo falando galego. Vamos a un orgullo, Andy. Ala, corre que che escapan. Vémonos. Non sei Obrigado, se Alemaña, pero tes que volver, vale? Sí. Boa viaxe, descansa moito, nada, cualquera cousa estamos en contacto. Veña, beixos de parte do chat. Chao, chao. Tchau, Andy. Foi um prazer, obrigado. És uma pessoa incrível. Muitos parabéns. Pois é. Muitos parabéns mesmo. Veña, se busca aí a xente, se tes algún problema, dime, vale? Veña, chao, chao. Chao. Boa viaxe. Vou poñer os cascos. Põe os cascos, põe. Si tes, o sea, si tes problemas, entras non pasa nada, eh? Tú volve por aquí. Ala. Olá. Ala outra vez. Olá outra vez. E agora o Andy voltava a dizer que não consegui, anda tudo à minha procura. Tens que o ajudar. O quê? O Andy. Que non... Será que ele fica bem? Sí, vai, ahora quedou aí, xa llo encarguei a uns compañeros e xa o levan a casa. Pero Então, claro, quedamos ás 11, entón, foi si non xa volve. Foi muito giro estar com ele, não foi? Sí, jo, é que é un grande, o Andy é un grande. É mesmo. Bueno, e sabedes quen é tamén grande? O noso seguinte convidado, que tamén lle temos que dar paso porque tamén lle dixemos ás 11 e imos demorando e acaba o directo e nada. Quen é? Hoxe temos connosco a unha persoa que acaba de estrear podcast en Radio Galego Podcast, un tema que a nós nos incumbe moito, que é Portugal, é a lingua, é toda a cultura galega e portuguesa. Así que pase Alberto Mancebo. Oh! Ah, Alberto Mancebo, bem-vindo! Como estás? Hola, levades xa 40 apuntamentos. Pois levaremos, sí. Parabéns. Com estes 40 episódios, a Esther não aprendeu nada em português. Rodrigo, si me poño a falar... Se me chegan a preguntar cantos levabades, non diría 40, pero guau. É que levamos casi un ano, imos facer un ano, cascoñas. Así. Quando é que fazemos um ano, Esther? Sabes a data? O mes que vén, contigo o 19 de maio, pero a Cale estreárase un pouco antes. Uau! E tu, Alberto, estás bom? Esther, é que a Esther aínda non a puiden felicitar de viva voz polo premio, polo mestre Mateo. Só lle enviei mensaxes. Pero falamos igualmente, non pasa nada, moitas grazas. Que maravilla, é que ¡ah! Vivímoslo como se fora, vamos, propio. Bueno, ca túa irmá xa che digo eu que irmá. Sí. Nada, pero non te preocupes que me falaches, que me acordo perfectamente. Ibades todos moi guapos na gala. Guapísimos. Moitas grazas, moitas grazas. Obrigado. Bueno, entón, Alberto, hoxe estamos pa falar de ti, non de nós, nin dos nosos premios, nin de nada, sino dos premios que deberías ter tú por todo o que traballas pa esta televisión. Cago no demo. Ui, que te quedache conxelado. É increíble que saca tempo para facer. Ai, que espera, pero... a ver. Non me escoitades? Agora, a ver. Ai, a ver se vai ser pola miña conexión. Se vai ser pola miña agora tá bom. Agora tá bom. Sí, bueno, se volve fallar, cambio de conecto móvil ou algo así. Nada, fala tranquilo, entón. Dicía que sí, que saquei tempo para facer un podcast tamén agora. Sí, no, eu non sei, debes traballar día e noite, porque entón eu non sei onde sacas os minutos. Vou intentar, idesme disculpar, vou intentar cambiar, a ver se son capaz de poñer... Conéctaste dende o móvil, vale, sí, vou conectar ao móvil, porque non sei que lle a ver pasa si te vemos aquí internet da Rúa Formosa. Vale, pois desconéctate sen problema, vou-te quitar de aquí xa estás, vale. Olha, Esther, enquanto o Alberto volta e não volta, sí. Queres explicar para o chat e para a G2, para quem nos está a ver, quem é Alberto Mancebo e o que é que ele faz? Bueno, Alberto Mancebo ten o que coñecer todo o mundo, pero por se hai algún despistado, cóntovos que Alberto Mancebo é un compañeiro xa de fai bastantes anos da TVG, que dende os últimos 5 é o noso correspondente en Portugal, é o que nos conta todo o que pasa en Portugal. Recentemente, esta semana, estreou un podcast en Radio Galega Podcast que se chama Pasarse de raia, pasarse de raia. Aí o temos outra vez. A ver, agora mellor, fálanos un pouquiño. Ver, vémoste mellor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ese seseo escóitase perfectamente. Mira, mirade, o luns, a segunda feira pasada, estiven insoportable porque o podcast consumiu moitísima enerxía. Pra idealo nun principio, non? O que quería facer. E despois, como me dixeron que se ia estrenar, foi moi boa idea, foi unha proposta moi boa de estrenalo día 25 de abril. Que ben, foi bastante orixinal iso. <laughs> Pero ese día estiven insoportable, entre que tiña moito traballo, porque era o 25 de abril, e andaba detrás das manifestacións e <laughs> dos eventos todos detrás. Vocês na Galiza, o 25 de Abril é um dia normal, certo? Não festejam nenhuma Non festa. para todos, non para todos, Rodrigo. Non? Hai xente na Galiza que sí que o celebra moito, pero por vós, non por Por nós. causa de Portugal? Ok. Sí, por causa de Porque cá é Portugal, o dia sí, da sí. liberdade, para quem não sabe e nos está a ver, o dia da revolução dos cravos. Os cravos é uma flor, fez-se uma revolução militar e política que ditou o fim do fascismo em Portugal, quando acabou o fascismo com o nosso ditador Salazar, e foi uma revolução feita praticamente sem violência, em que os militares saíram à rua e nos canos das armas, portanto das espingardas, no cano, tinham todos um cravo, que tem muito simbolismo, mas acima de tudo era fazer uma revolução e tomar o país e a liberdade do país sem espalhar sangue, sem dar tiros e sem espalhar sangue. Olha, não sabia que aí na Galiza havia galegos que festejavam o nosso 25 de Abril. Para nós é uma data super importante. Sí, pero, son galegos que se sinten moi cerca da lusofonía de Portugal e que lles interesa moito o voso país e que se sinten moi preto. De feito, nas redes sociais, verdad, Esther, é moi habitual que todo o mundo así que está moi preto a Portugal ou que lle gusta moito o voso país, que poña algo polo 25 de abril. A frase de 25 de abril sempre, iso no Gali Twitter é super habitual. Sí. O que E pasa tu andaste cá nas manifestações, então, por Portugal. No, claro, tiven que estar atento, pola mañá foran os actos oficiais que se fixeron en Lisboa, estaba atento á retransmisión e xa pola tarde houbo as manifestacións no Porto e diferentes, bueno, digamos que a cidade. Ah, bueno, é que ese día tamén estiven na fronteira, como se celebraba na fronteira, e tiña ese traballo todo e a presentación do podcast, que estaba nerviosísimo porque non ese era un proxecto que non, a verdad que nunca pensara nel hasta que me propuxeron, porque non son gran consumidor de podcast, e non o acababa de ver, teño que ser sincero, non o acababa de ver, pero ao final púxenme aí a ver como podo facelo, que é o que lle pode gustar á xente, que é o que a xente poda esperar dun podcast da CRTVG, e ben, xa parín dous, o próximo a ver se o teño preparado pra semana que vén. Vai ser máis curto, iso sí, eh? Eu teño aí unha pequena teima coa duración. O primeiro foi un pouco longo, pero os vindeiros van ser entre 15 e 20 minutos. Non quero que sexan cousas longas. Eu estúveno escoitando, e, bueno, agora imos comentar de que foi ese primeiro capítulo, pero déixame dicirche, Alberto, que son superfan, porque eres un grandísimo profesional, porque nótase que sabes do que queres falar, pero é que estás falando como estás agora connosco, non estás lendo nada. Eu sei que non estás lendo nada. Estás No. contando aí cousas, facéndonos partícipes de buah, é que é unha animalada a forma de narrar que tes, de verdad. Alabado, canto cariño me ven así de golpe. Agora que me digas, no, pois sí que estaba lendo, por dame igual, terás cuatro No, a ver, no, non creo, non sei como fan o resto de podcasters, pero creo que ler que non é unha boa, que se nota, non? Claro, pero Non sei. haberá de todo, xa che digo eu que De todas formas, vouche reconocer que non lin porque é que me daba moitísima preguiza escribir todo iso despois, eu sabía na cabeza o que tiña que contar. Debe de ser que estamos acostumbrados a que, non sei, os que estamos fora, non? Que non temos o mellor outras ferramentas, que temos que memorizar, que temos que explicarnos. Sí. Pero bueno, pero máis alá de que o saibas facer sin ler, que evidentemente eres reporteiro e sabes facer cualquier cousa sin ler, é máis que nada. Como conectas, porque eu estábate escoitando e é como si mo estuveras contando, sabes, dunha forma moi moi cercana. O sea, a min gústoume Pois, moito, Esteriña, de verdad. agradézocho moito porque o que me estás dicindo, a ver, claro, é que pa iso, o sea, moi ben, gracias. <laughs> É que é verdad, é que é verdad, a Obrigado. min gústame moito. Esa é a intención. De todas formas, eu xa dixen que prometía non volver facer un monólogo de 10 minutos porque no inicio do podcast, claro, tiña que presentar todo o que esa folla de ruta, o que eu quero facer, o que eu quero presentar. O que pasa que é o que vos digo, o do luns é que era como, é que vailles gustar, é que non, é que claro, é que a ver, para unha persoa como a min, ter casi 10.000 seguidores en Twitter só porque conta as cousas de Portugal, eu non, o sea, eu non esperaba eso nunca. É que hai persoas que lles gusta, quero dicir, os chíos que plantexo, os que fago, o que poño nas redes sociais, e claro, tiña un pouco de presión, porque tampouco quería decepcionar. E non sabía moi ben como levar iso, pero teño que dicir que a acollida sobrepasoume, foi abrumador, as mensaxes que me chegaron, veciñas da miña vila preguntándome que é eso dun podcast e onde che podo escoitar. Ai, que lindas. Sí. A verdade é que sí. E o mellor de todo é os quilómetros que fixeches pa facer ese primeiro podcast, ese primeiro Eso encantado, Esther, xa vos lo dixen outro día. Rodrigo, non sei se te acordarás que dixen que me encantaba andar por Portugal co coche de arriba para baixo, que non tiña problema ningún, e vou seguir facendo porque encantado. E aí, además, é que cambia moitísimo se ti estás co micro na túa casa facendo algo, porque eu fixen, claro, o podcast, o primeiro capítulo ten tres partes, a primeira fixen eu solo, soiño na casa, e as outras collín o micro e funme en busca dos entrevistados. Claro. E cambia totalmente. É que non ten nada que ver. Sí que estiven investigando un pouco, porque como vos digo, do podcast non o controlo moito, e quería saber onde estaba a liña entre un programa de radio e o podcast. Pero non existe. Estiven investigando, incluso falei cun especialista en podcast e me dicíame, non, o do podcast é simplemente que é como unha cápsula que queda na rede para que poidas escoitalo cando queiras. Claro. Claro, entón tamén estou eu aprendendo disto, eh? Bueno, sí, claro, claro que sí, claro que sí. A min, tamén che teño que dicir que xa me ganaches empezando o podcast con Fado Bixa, porque xa sabes que nesta canle somos moi fans de Fado Bixa, entón eu xa cando lle din ao play e escoitei Pobo Pequenino dixen, bueno, xa Xa gañou, xa gañou. É que non expliquei, hai cousas que non expliquei sobre Fado Bixa no podcast, porque ao mellor podo explicalas máis adiante, como probablemente ao mellor lle dedique un día un capítulo ao feminismo e ao mundo LGTBI en Portugal, pero claro, eu considero que Fado Bixa, que os que non nos viron nunca, que vayan ver a actuación da Festival da Canção, eu estou seguro que foron penalizados por como son, o sea, foron eliminados na primeira ronda. Aí é que está clarísimo, porque a canción é pegadiza, a canción é boa, a canción ten un contido, ten unha letra, ten un trasfondo importantísimo, Sí. Pero está claro que foron penalizados porque, claro, son demasiado, ao mellor demasiado para o mundo conservador de Portugal. Igual que sei, Pobo, igual que assim, Pobo, igual, eu Pobo. não sei se terá sido isso, na altura quando foi a semifinal. O que eu ouvi cá em Portugal foi que a prestação em direto, que não foi muito boa em termos musicais, que houve falhas e que isso pesou muito depois na votação. Eu, como de música não percebo muito, não sou um expert em música, e como estávamos a ver aqui, estávamos a comentar enquanto víamos, portanto, eu conhecia a música por ouvir a versão gravada, e a versão gravada, para mim, tinha tudo para ir à final. O que se falou depois cá em Portugal, com colegas meus e tudo mais, o que disseram foi que não teve tanto a ver com a apresentação deles, nem com o facto de representarem a comunidade LGBT, mas sim pelas falhas musicais. Eu, nesse sentido, não posso opinar porque lá está, como eu estava a ver com olhos de espectador que não percebe de música. Olla, Rodrigo, eu tamén escutei a mesma coisa, a mesma, mas non estou na ao liño con iso, non. Não? Non, eu acho que quen é o espectador da RTP e do Festival da Canción adoitan ser persoas maiores, non xente tan nova. Eu penso que aí o conservadurismo portugués que os penalizou. Pero sí que é verdade que escuitei eso de que a calidade a posta en escena que non foi suficientemente atractiva, pero en canto a música, eu escoito a versión en directo e a min paréceme impecable. É máis, a voz, é que a voz aínda se nota que é máis que ten ese chorro de voz tan forte. Dá igual. O caso é que para min foi como é como a canción Pobo Pequenino, a canción máis importante para min en Portugal dos últimos 2 meses ou así, máis ou menos, era importante para min empezar con eles. Ademais, claro, facía unha que claro, é un fado que non é un fado, igual que Portugal non é o que parece. Por eso que quería tamén facer ese paralelismo para presentar o primeiro capítulo. Até porque, querendo ou não, até tinha alguma coisa a ver com o 25 de Abril. Tudo o que se defendeu, no contido, sim. Tem muito a ver com eles, enquanto grupo musical e com a música. Portanto, acho que essa aposta foi fantástica. Foi é como Portugal, é como os portugueses se ven a sí mesmos. Sí, é moi interesante a letra. Sí, que, por certo, para un galego, supoño que estades de acordo, neste caso Esther, que é difícil de entender esa letra. Non adoita suceder tanto na música portuguesa, pero esa letra ten un vocabulario ao mellor un pouco complicado. Sí, estuvemos aquí vendo as letras do sí? Festival, sí. Analizábamola e sí, quizás non foi a máis fácil de entender. Sim, não foi fácil, não. Tem muitos, porque lá está, para além de fazer também, entrevistado. Sim, eles estiveram cá. Se, para além de fazer referência, para além de usarem maneiras de falar e expressões antigas e típicas, também falam de tempos antigos, portanto, falam de quando eles eram jovens, portanto, vai bater ali mais ou menos na altura de 74 do 25 de Abril. Por isso acho que foi uma escolha fantástica aquela que tu fizeste de pôr os Fado Bicha no início do teu podcast naquele dia, ainda para mais, porque é uma representação moderna da luta que aconteceu há 50 anos, quase. Hai tantas cousas que se me escapa. O que dicías ti de que non fai falta telo escrito, Esther, porque teño tanto que contar que se me atropellan as ideas na cabeza, tantas matices que explicar e cousas que non dou feito realmente. Ese Claro. monólogo de 10 minutos duraba máis, non vou dicir canto, pero duraba máis. Sí. Sí, porque pa quen non nos escoitara aínda, que, bueno, que o podedes atopar en radiogalegapodcast.gal, se non me equivoco. Sí, sí, vale. Sí. Pois, bueno, ti, aí está escrito, sí, buscádeo así. Empezas facendo como unha reflexión, non? Do que queres que sexa este podcast, no fondo, pois, ese medo que dis que tiñas o luns cando se iba a estrear, é un pouco porque sabes que hai opinións diversas sobre todo o que vas contar e ao final non deixas de ser hai un valente que se lanza ao vacío a ver como recibe a xente. Unha das cousas que aprendín estes 5 anos aquí, ademais, tirándome á piscina nas redes sociais, falando con vos da outra vez no apuntalamento lusófono a primeira vez, e con outras entrevistas que me dixeron, era un pouco tamén atreverme a dicir que Portugal que non é todo fantástico, nin é todo de cor rosa. É que sobre todo, que é unha cousa que compartimos os expatriados en Portugal. Hai que separar a xente da raia co resto de Portugal. Eso hai que telo clarísimo. Son dous mundos totalmente diferentes. E os que vivimos de Braga para baixo, encontrámonos con unha situación que xa falamos da outra vez, que non se corresponde en absoluto coa imaxe que temos cando vamos 3 días, imos 3 días de vacacións ou a imaxe que temos idealizada do país veciño. Pero eu no podcast vou intentar, por eso se chama tamén pasarse da raia. Sí, é o que che estaban preguntando aquí tamén. Sí, No chat. Sí, por eses porque probablemente fale de cousas coas que a xente non está de acordo, pero a miña opinión é tan lexítima como a do resto, porque eu levo vivindo dunha maneira moi especial Portugal, porque eu estou empapado da actualidade, da cultura. Non digo que eu saiba máis que os demais, pero a miña idea, a miña opinión é tan lexítima como a do resto. Claro, no, pero é que ademais tú trasnos voces, xa no primeiro podcast tras varias entrevistas, quero dicir, non é tú aquí o teu monólogo e xa está, que é a túa opinión, que levas 5 anos en Portugal e que ademais nos vas traer xente que nos conte cousas. É dicir, ollo, non é aquí por facerme agora o bo xornalista, pero ademais levo persoas que non están de acordo comigo. Xa no primeiro episodio, Cristina non está de acordo comigo coa miña visión da lingua, de Portugal e de como aprenden os portugueses o galego ou digo os galegos. Quen é Cristina, pa que non me explicara. Ah, perdón, sí, Cristina é unha profesora de portugués que para min era unha peza que é galega, non? Sí, é galega de Sarria, pero é de nai portuguesa, de Braganza, da Ribeiriña. Entón, para min parecíame estupendo entrevistar a unha galega con raíces en Braganza que se dedica á docencia do portugués nun colexio de Santiago. E o mellor de todo, o mellor de todo é que os seus alumnos estánme enviando audios preguntándome cousas. Sí! Sí, e de outros colexios É increíble. O sea, é que o próximo podcast vou poñer aos rapaces a facer preguntas claro. Que lles interesa. E alucíname, porque ao parecer saíu deles, non é unha cousa, a non ser que me estean mentindo as profesoras. Saíu deles. Nah, non creo. Sí. Oh, que guai, que guai. Está moi guai, sí. Que ilusión porque, facer todo é moi importante tamén que porque eu quero contar cousas, pero que ás veces podo perder un pouco o norte de cara do que lle interesa a xente. É por iso que me escriban por Twitter, por Instagram, alberto.mancebo@crtvg.gal, que me deixen comentarios, preguntas, dime, conta, fala desto, fala do outro, calquera cousa. Desde, oye, teño que ir a, eu que sei, a Viseu. Que podo facer en Viseu? Pois claro. A min encántame, que levo facendo iso un montón de tempo e eu estou encantado. Claro. O que máis vos pode contar de turismo, de visitar, de coller un coche, de precios, todo. De comidas, todo. Aquí, Hoxe chegoume un vídeo dun rapaz do Instituto Xelmírez que me preguntaba por que as cousas en Portugal son máis baratas. E a ver, claro, a ver como lle explico, non quero ser condescendente, pero claro, non lle podo falar aquí non sei, do salario mínimo, do produto interior bruto. Claro. Non quero ser condescendente, é que probablemente entenda el máis de economía que a min, pero xa me entendes. Mas depende do quê, não é? Há coisas que cá são mais baratas, mas há coisas que por exemplo, a gasolina e o gasóleo são muito mais baratos em toda a Espanha do que cá. Sí. É. Sí, pero bueno, a percepción que ten ou se eu for ou quando eu vou ir à Galiza, ou quando vou cá mais abaixo, vou sempre ao Mercadona comprar coisas muito mais baratas que cá não há. Ou chouriço, água de rosas, tem coisas muito mais baratas aí, atenção. É? Porque, sabes que pasa? Hai un montón de cousas no Mercadona de Portugal que non hai en Galicia, eh? É? Sí, no Mercadona de Portugal eu vexo máis produtos que non hai en Galicia que ao revés. Sí. Serio? Por exemplo, hai as pastas con bacallao, hai sí, o hai bacalhau à brás unhas portuguesas, as lagartas, lagartos? De carne? Não, as bolachas. Lagartos, é as lagartas ou lagartos, sim, as bolachinhas. Que estas bolachas arrasaron no resto de España porque tiveron moito éxito en Portugal, son portuguesas. Son moito e boas. No resto de España estánse vendendo como a churros. Aí o produto portugués colonizando. Sí, están... E são super simples, aquilo não sabe a nada. Sabe a farinha, não é? Aquilo é só farinha. Estou pensando, o Mercadona... Estamos facendo aquí unha publicidade tremenda, sí, pero verdad, non temos hai unha lata, pero bueno. Hai unhas latiñas de bacallao en allo. Eso amáñache unha cea, amáñache un jantar. Aliás, até há aquela música, o bacalhau que era alho, é o melhor tempero, Há uma música portuguesa sobre essas latinhas, até, portanto é isso. Mas é. Ai, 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 ai. Olha, então o feedback que tu tiveste feedback do teu primeiro episódio do podcast galego e português. Qual foi o povo que apoiou mais e qual foi o povo que apoiou menos? Antes, mira, contéstoche agora, pero estou moi contento porque ninguén me insultou por Twitter. Bueno, a ver, imos dicir que eso é o mínimo, eh? Non vamos a dar as grazas porque non nos insulten. O nivel é ese, Esther. Normal. Esther, o nivel é ese. O xa, nivel é pero ese. desde aquí vamos a lanzar un comunicado que tema Portugal e a lusofonía ponse moi sensible. Sei no, pero por eso vale. que digo que me dá rabia que non temos que dar grazas por iso, por favor, xente que nos ve, non insultar. No, agora en serio, recibí moitas mensaxes, é que estou abrumado porque que non esperaba. Recibí moitas mensaxes boas, pero os portugueses foron máis analíticos e os galegos dedicáronse un pouco pois a darmos parabéns e que ánimo, e que non foi tan longo, e que continúe con ese traballo, que a eles que lles gustou moitísimo. Pero os portugueses foron un pouco máis analíticos, enviábanme mensaxes explicando cousas, o tema de que chamoulles moitísimo a atención que a min me preocupara, chamoulles a atención que a min me preocupase tanto que na fronteira os nenos non tiveran un nivel fonético de portugués, porque claro, portugués ao fin e ao cabo, a ver, é galego falado con outro sotaque, máis ou menos, uns falsos amigos, máis ou menos. Sorprendíalles que a min me sorprendera, e a min paréceme, é que me parece lóxico, porque eu sei, coñezo casos nas eurocidades de Alemania e de Francia que os rapaces son bilingües. Pero claro, encontrámonos con esta situación de que o galego e o portugués, a inintelxibilidade, que nunca me sale esta palabra, é tan ampla, falando cada un o seu, que non hai necesidade. Pero ese asunto de que os portugueses cando van ás actividades a Galicia falan en español, entón por que non falan en portugués? Claro, claro, claro. Sí, o sexa, que os galegos falan español en Valença e os de Valença falan en tui... A ver. Xa. A balanza non está igual. Xa. Sí, e iso a min parecíame moi curioso porque se repite en toda a raia. E aí eu preguntáballo ao profesor, eu preguntaba en Twitter alguén dixo outro día que... Vale, agora comentamos isto, acaba de contarnos, Alberto, perdoa. Flipo. O profesor eu preguntáballe se era por unha cuestión de estereotipos, de que o galego pensa que o portugués é menos, algo diso hai. E vou afondar niso. Eu vou afondar niso. Sí, queremos saber, queremos saber. A min interésame e quero falar dese asunto. E o do galego de Chaves... Sí, volvemos poñer iso. En Twitter alguén dixo outro día que en Chaves se fala igual que en Verín. Bueno, pois non é o mismo Verín no que vivo, nin o mismo Chaves ao que vou sempre. Eu sí encontrei aldeas da fronteira galega na raia seca que falan portugués. En termos fonéticos era portugués. Porque eu acórdome cando pecharon as fronteiras, pillei a unha pobre señora, eu empecé a falar con ela, ela a falarme portugués, e eu, señora, usted non pode estar aquí. Ela, claro que podo, pero señora, a fronteira está pechada. Eu son gallega, eu, como? Estaba falando, pero portugués, pero co todos os vocablos, o sea, non era o que nós entendemos como galego da zona de Verín. Pra nada. O sea, Feces de abaixo, que sí. Teño falado moito dese sitio, que eu teño unha amiga alí e todo, hai moito, o sea, fálase moito portugués, de feito a miña amiga que vive alí, o seu pai é portugués, quero dicir, hai moita fonética, tú si vas por alí escoitarás moito portugués, pero Verín para nada. No. Vamos. Ao mellor referíase ao concello de Verín, un pouco máis cara ao sur. Sí, home, claro, sempre vamos a topar casos. De feito, podes ir falar con esta xente po podcast. Sí, no, eso está claro. Ademais, teño que repartir algo. Xa sei que a fronteira con Pontevedra, que é moi transitada, que a raia ten moitísima importancia, pero non me podo olvidar de Monção Salvaterra tampouco, que é un dos así tamén non esquecidos, pero dos donde hai menos tráfico, pero da eurocidade de Chaves Verín tamén. De todas formas, en todo isto son opinións, son percepcións, é todo moi subxectivo e E claro, é que eu ao final estou contando a miña opinión de todas as experiencias que me pasaron polo lombo. É por iso tamén que digo na presentación que me pon un pouco nervioso expoñerme tanto, porque xa non me gusta a min o tema este de expoñerte de cara, non? Nun telexornal xa non tal, imagínate ahora falar dunha maneira máis natural, dando opinións, xa é expoñerte muitísimo. Bueno, pero vamos a ver, tú é o que volvemos a de antes, tú vas nos traer voces que van estar ás veces de acordo contigo, moitas outras non, como dixeches, que traes a moita xente a falar que xa de primeiras non está de acordo contigo, e estás nos dando unha pluralidade e que cada un logo pense o que queira e que viva a experiencia, que vivan os 5 anos que viviches tú, que levas vivindo aí, e xa está, quero dicir, non te sintas mal, non teñas medo, e eu creo que, vamos, Isso faz que a xente que lle encanta que nos todo o trabalho que um artista faz tem sempre os dois lados, tem sempre as pessoas que apoiam e pessoas que não apoiam. E se também não houver quem não apoia, também não faz sentido, porque nós só evoluímos e tentamos fazer melhor quando há alguém que nos critica e que fala mal, mesmo não estando certo, nós vamos tentar pôr-nos no lugar daquela pessoa que não está de acordo e vamos tentar provar o contrário. Portanto, acho que faz parte. E o facto de ter as pessoas que criticam é bom. É sinal que estás a fazer um bom trabalho. Porque se toda a gente disser ah, que bonito, que bonito, que bonito, é porque ou és a rainha de Inglaterra que ninguém tem coragem de ir contra, ou ninguém quer saber. Portanto, de todas formas, eu estou totalmente de acordo contigo, Rodrigo, non faltaría máis, o sea, faltaría máis, por suposto, teñen cabida as críticas boas e malas, son unha persoa que traballa nun medio de comunicación público, non faltaría máis, pero iso non quita que eu como Alberto Mancebo Soto, non me gusta, non levo ben o de estar tan exposto. Pero estou traballando niso. Bueno, e ademais podes estar tranquilo porque xa dixeches que o feedback foi bo. Estamos sí, dicindo aquí sí. é que todos te queremos neste apuntamento lusófono e fora do apuntamento lusófono tamén. Podes estar tranquilo. Bueno, íbamos... Mestre Mateo 2023 polo podcast, por favor, Olha, Alberto Mancebo. Eu acho que sí, eu voto que sí. Pois sí, pois estaría ben que se che dera. Para ir ao mestre Mateo, co mal que o pasaría, mínimo nominado, porque senón non me veo lo pelo. Nós vamos pois, contigo, nós vamos a apoiar-te e fazer festa. Eso. Eu e a Esther vamos contigo para te apoiar. Imos. Pois, nada, pa quen non escoitara o podcast, buscádeo aí en radiogalegapodcast.gal. Que tamén está, vou facer publicidade, tamén está en iTunes, en Apple Podcast, está en iVoox, está en Spotify. Está en todo lado. Pero en Radio Galega Podcast é donde mellor se escoita. É máis nítido. Aí está escrito. Pois, olha, Alberto, temos algum jogo para fazer com o Alberto? Temos un xogo que en principio non era para facer co Alberto, pero Alberto, si tú tes tempo, nós queremos que sigas connosco. Eu teño tempo, pero a ver. Ah, vale. O sea, bueno, son un segundo prato, non? No, é que estaba en plan con Alberto do podcast e logo tiñamos outros temas, pero como nos apetece que sigas, porque mandamos nós aquí mandamos nós, pois vas seguir con nós. Non é un xogo en sí, bueno, máis ou menos. Eu cóntoche, resulta que esta semana alguén nos enviou á conta do Dígocho Eu unha imaxe dun libro de caligrafía no que se propuña, aí está, un exercicio para escribir palabras relacionadas con esas imaxes e que leven o grupo PR, prato, ciprés, primeiro, prohibido. Vale. A persoa que nos mandou isto preguntábanos que é eso que sae na fotografía que leva PR. É unha portería. É. Portería, non é protería, né? Portanto, é PR. Esa era a dúbida, porque claro, ai, parece que escribiron algo e borraron. Prortería. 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 Claro, a persoa que nos mandou isto estaba alucinando, e nós tamén alucinando. Cá eu escrevia baliza. Como baliza? Baliza. Isso é uma baliza. Ah, a portería. Ah, o nome em português é baliza. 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 Sim. Ah, não sabia isso. Também é verdade que não gosto de futebol, então. Eu também não vejo muito futebol. Tens baliza e quem defende a baliza é o guarda-redes. Guarda-redes? Por exemplo, em italiano já é porteiro. O que defende já é o porteiro. Como é que vocês chamam o quem defende? Porteiro. Porteiro também, pois. Então chamam o quê? Porteria ou proteria? Claro, esa é a dúbida. Tú que crees, Rodrigo? Baliza. No, pero digo para resolver o exercicio. É uma... Ti sabes a resposta, Esther? É que ando... Ti sí, no? Non A ver, sei. eu vouvos resolver o misterio. Pero mira, pero espera non un vos momento. imaxinedes cousas raras. Dime. O Joao Xoán di que son traves no Brasil. Traves. Trave é de cima. Será? Ah. Não, porque É. tem de ser PR. Tem de ser PR. Ten que Traves ser, non dá. según como está formulado o exercicio, ten que ser PR. Sí, xa sei que é PR, pero paréceme engraçado. Sí, Traves. É moito engraçado. Ah, pode ser. Bueno. Resolve, Se calhar, Esther, que aquí os se calhar, cerebros están fritos. Se calhar PR não é no início, pode ser por preria. Po preria, Pro, por, pre, por, po pre. Pre. Nada, tranquilos, non queimedes o cerebro. Va, no, espera, antes de resolver imos ver as respostas da xente. Vamos, vamos, vamos. Sí. Portería, Vale. portería. Iso é unha portaría ou non é? Ah, no. Non é nin protaría nin protería. E agora non sei se o señor Cerratura quere que diga que resolva o misterio ou que vexamos as respostas da xente. Pero, a ver que me estou perdendo. Entonces, nin o que pasa é que quen fixo o exercicio falaba mal. Imos ver primeiro o que respondeu a xente nas redes e logo resolvemos o misterio. Pero non lle deades tantas voltas, de verdad, que logo matádesme que dicides, pero tú... É uma baliza! É uma baliza! Non, Rodrigo, imos ver o que dixo a xente. Imos ver. En propia porta. A mellor, a máis simpática, mandámoslle un saúdo á persoa que mandara A pracer. A pracer. Prateria. Pratería. Gol. Gol. Prado. Ah, pois mira, pois podía ser Prado, claro. Verde. Pringado. Pringado, que non existe. Proscénio. Olha, proscénio eu gosto. Premier League. Que máis? Premier League era bo. Impresionante gol que portería baleira. Ese válame. Prórroga. Prórroga. O que é uma prórroga? Imprudência. Cando acaba o tempo do partido e continúa pa Ah, desempatar. ok. Imprudencia, Premio. premio, cancela, preguiza, para escoller o balón. No, a xente é che enxeñosa. Proxéctil. Proxectil. Proxectil. Prisma. Prisma hexagonal. Preto. Preto. Prótesis. Pero como que prótesis? Nai Como assim? Eu não percebi esta. Penalti. No. Cuando... Como explicamos eso? Casar de penalti. É cando as parellas casan porque quedou Porque engravidaron. grávida. Claro, e non lles queda outra. É casar de penalti. Quédalles outra, pero xa me entendes. Uau. Ok. Frenalti tamén. Frutería. Proba. Prudencio. Eso é o que contestou a xente. Cual me pareceu máis graciosa? Preñalti, que di Gaiteiro 23. Eu acho que aquilo foi um gol que foi de preto e, portanto, é um prol. A min gustoume de impresionante gol que a portería baleira. Eu digo que é prol. Pregol, Pregol tamén dá. preñalti. Eu digo prol. Bueno. Pregol. Vou por dicir o que é, non lle deades máis voltas, de verdad. Vamos a ver, o exercicio está mal, vale? É dicir, non hai unha palabra que teña PR, o sea, de feito, penso que estes libros teñen as solucións logo ao final, no libro do profesor e tal, e evidentemente non coincide co que están pedindo. Entón, pois nada, nin protería, nin protaría, nin preñalti, nin impresionante gol. É portaría e portería. Entón, xa está, non había que buscarlle nada máis. Estaba mal o exercicio, xa estaba. Pois así foi. Vale. Así que non vos preocupedes que non había ningunha palabra que non superades. Que Pero a xente ten moito inxenio, eh? Ten, sí. De feito, temos que dar agora o saúdo ao máis creativo, que non sei quen é. A ver se mo chivan por aquí, porque E temos que mandar um saludo também ao Ah, ese foi o que me gustou a mí. Vale, Chespirit, vale. Bueno, Chespirit. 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 A ver, Esther, que xa chegan estas horas e non razonas nada. A ver, Chespirit. Impresionante a resposta que mandaches por ese impresionante gol que portería baleira. Moitas grazas por mandarnos esa idea ás nosas redes sociais e grazas por seguirnos. Un beixo. Olha, e já agora um saúdo também ao professor que deu este exercício aos seus alunos sem ter percebido que estava errado logo a priori. Saúdo a quen nos mandou este exercicio e saúdo a todos os que fundiron o cerebro pensando, como a vós agora, na resposta correcta. Ala, un aplauso para todos. Ata aquí con Eu continuo a dizer que é mais fácil baliza. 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 É máis fácil. Mira, Alberto, coñeciches unha palabra nova portuguesa. Baliza, sí, non coñecía. É verdade. Es que Estás a ver? tes que ir máis ao fútbol en Portugal. Sí. Tens que ir fazer um podcast num jogo de futebol. É. No, está claro que ao deporte téñolle que dedicar algún capítulo algún día, eso está claro. Claro. Sí. Tem de ser. Tem de ser. Bueno, Ademais, pois nada. Dime. Ademais, como no Porto están tolísimos aquí co seu equipo de fútbol, os Dragões. O Porto vai ser campeão este ano, não é? <laughs> Ou não? Acho que sim. máis lle vale porque si non, máis lle vale porque si non queiman a Praza dos Podoeiros, eh? <laughs> Mais lle vale. Pois é, eles são os dragões, não é? Estavas a dizer, são os dragões, Sim, os dragões. A malta do Porto é os dragões, os dragões. Mirade que moitísimas grazas por volver a invitarme, a convidarme aquí ao apuntamento lusófono, sodes uns crack. Gracias a ti, por favor. Obrigado. E nada, a ver se facemos máis sinerxias así, deste tipo. Sí, nós xa sabes que contigo estamos encantados. Porque, claro, tédesme que devolver o favor, así que algún día contarei con vos tamén no podcast. Ah, Claro que sí, sí. co Rodrigo, Claro, vas a co Rodrigo. claro. Tú non coñeces ao Rodrigo en persoa? En persoa non. Pois Temos que facer, temos que Da outra vez quedáramos en que a segunda vez que vayas a Lisboa que iba contigo. Ela ainda não foi a Lisboa. É que ainda non fui nin por Ah, primeira aínda non vez. foi pola primeira vez. <laughs> Ah, aínda non tuve tempo, pero teño Ese que foi o trato. Sí, claro, a Rodrigo podo velo eu na TVI, é verdade, claro. Xa lle dixen que a miña veciña Angelina que Pois era é, pois é. superfan. Um beijinho, Angelina. Un beijiño pa Angelina. Como lle gustan as Mancebo a Esther? Eu adoro a todos os Mancebo, por igual. Mas eu já não me lembro. Fáltache coñecer Fáltame o terceiro. Fáltache coñecer o irmán útil, que é o máis importante. Como que útil? Como que útil? Que é o xenio da familia. O que é que ele faz? Imagínate, o sea, aínda che falta o importante. Alfonso é enxeñeiro, non? Alfonso si é técnico informático. Pero vai alén diso, quero dicir, é unha persoa que ten unha cabeza que non é deste planeta porque é como a persoa útil, todos recurrimos a el cando se estropea algunha cousa ou cando non entendemos algo. O pobre está de nós hasta o gorro. Na, útiles sodes todos os mancebotos. E mancebotas. Sí. Uns máis que outros, que conste. Bueno, Alberto, de verdade, o dito que nós encantadísimos sempre, pa nós é unha festa que veñas e que veñas moitas máis veces, non queremos abusar tampouco, que xa bastante tes con todo o que fas. Moita sorte con ese podcast, con ese pasarse da raia, que non quero dicir mal, pasarse da raia en Radio Galega Sí. Podcast.gal. O nome a xente parece que lle costa un pouco acordarse del. E por xente refírome a min, <laughs> porque No, é que sabes que pasa? Co tema do pasarse, sabes, hai cousas que non levan xe en galego, entón estou mirando, é pasarse ou Está é pasar da consultado, raia. iso está Sí, consultado. A mí está tamén me deu así perfecto. algúns problemas, pero dixéronme desde o equipo asesor lingüístico que neste caso Sí, nada, pode nada, ser, son eu sí, que pode ser sigo pronominal, tendo sí. dúbidas. Sí. Pois iso, que moita sorte, moito ánimo, tráenos moitas historias que estamos desexando escoitalas, e que toda a xente que nos está vendo, tanto agora en directo en Twitch como na Q2, por favor, seguide a Alberto Mancebo nas redes, que nos conta moitas historias curiosas e cousas pa visitar e de todo sobre Portugal, e tamén no podcast a partir de agora, así que xa sabedes. Marcho, de verdade, grazas aos dous por tanto cariño, de verdad. Bueno, a todo o equipo Moito obrigado, do Digo, que non Alberto, sodes, mesmo. o do Apuntamento Lusófono, que non só sodes vos os dous. De verdad, grazas polo cariño, de verdade, eh. Obrigado Grazas nós. a ti, un É sempre un beixiño gosto. grande. É o de Até já. Lisboa, en serio, que eu sempre busco excusas para ir a Lisboa. Vai ter A segunda comigo. vez que vayas vou eu contigo. Eu vou, eu A primeira, porque com este andar a Esther só vem em 2025. Não, não, Eu já não, disse, vou ir, não, vou ir. eu já disse que a primeira vez deveria ir ela sozinha porque ela é a estrela. Depois já No, vamos no, ver. eu quero que veñas comigo, Alberto. Todos Sí, juntos. sí. Veremos. Facemos Eu vou. un especial. A segunda seguro, ahora a ver a primeira. Bueno, eu avísote cuando vaya. Boa. Sí. Pois veña, Alberto, un beisillo grande. Até já, Alberto. Graciñas. Boa noite. Obrigado. Chao, chao. Obrigado. Até já, até já, até já. Ai, Opa, que espetáculo. Que Mas é, porque o é Alberto é irmão da Alba. É, sim. Sim, Já sabia. E irmão do Alfonso, que é o sim, tal sim. técnico e engenheiro Sí. super, super, super super importante. O super Bueno, engenheiro. Imos, que só me quedan 4 minutos e quedan cousas por ver aínda. Perdoa O que é que vamos ver? interrumpa. Imos ver o de Lalín, que vos dixen que non vos contei o que me pasou a min en Lalín. Así que non sei se preferides ver primeiro as imaxes e logo... Primeiro vou vos contar o que pasou, vale? Bueno. Lo que Vamos a ver. pasó, pasó Pasó entre tú e yo. Veña, veña, que se nos acaba o tempo, non me enredes. Resulta que, se non sabíades, bueno, a min chamáronme pa facerme comendadora do cocido de Lalín este ano. Había 6 comendadores e eu fun unha delas que, bueno, o cocido de Lalín é unha festa moi grande, había unha feira co cocido, evidentemente, consistía en ir alí, eu facía un xuramento, puñame unha capa, que imos ver agora todo iso e tal. Vale, ben, agora vou contar a parte que non se viu, é que naide sabe, é que sou unha desgraciada, e, bueno, en fin. Resulta que, como xa saberedes, eu pasei o coronavirus. Vale, pois, que che dixen que non paraba de dar positivo e non sei que, vale. Por fin din negativo. Pois o día que din negativo, collín gastroenteritis. E collín que? gastroenteritis. Gastroenterite? Mas a comer o cozido... Gastroenterite, que se Mas di. a comer o cozido ou antes? No, no, eu cóntoche. Eu fun co Andy o xoves a gravar e comín un garbanzo e un cacho de chourizo que foi o que comín. A min o cocido non me sentou mal. Eu o venres acabei de traballar e empecé a vomitar con diarrea. Pero o sea, unha cousa, pero que vos xuro, de verdad, pouca broma, tuve que ir a urxencias pola noite, eh. Pa Xa facer estaba cocó? pálida, non paraba, o sea, non paraba. E eu o domingo tiña o cocido de Lalín, e o venres de madrugada en urxencias. Mas conseguiste comer ou não? Eu estaba tomando suero e botábao. Non me paraba nada no estómago. O sea, foi unha cousa louquísima, de verdad. O sea, paseino fatal, e máis sabendo que eu o domingo tiña que estar nese acto. Pois fun a urxencias pola noite e pincháronme pa cortar, porque non paraba de botar. Entón, o resto do fin de semana Eso foi parando, pero claro, logo non a potitos o sábado, porque Olha, que non podía por comer. Por isso é que estás pálida. Ai, sí, no, pero xa estou sana, eso é de luz. Bueno, pois claro, eu o sábado no sofá con auga, con zumitos e con potitos. E eu tiña o domingo cocido. E eu non falara aínda con naide da organización porque dixen, a ver se mañá estou ben, a ver se mañá estou ben. Bueno, domingo levanteime a duras penas e dixen, bueno, estou mal, pero vou ir ao acto solo, porque eu non podía comer, cocido, o sea, aparte un drama co que me gusta o cocido, bueno, fatal, fatal. En fin, é que xa non era o mal que estuvera da gastroenterite, senón que como o meu corpo quedara tan mal, non tiña forzas. Eu estar de pé non aguantaba, que tiña tan mala cara que dixen, voume tapar así as ojeras, as olleiras. As olleiras. Bueno, pois non me tiña no baño de pé, e eu sentada nunha cadeira facéndome así, porque non, de verdad, o sea, unha cousa que non vos podedes imaginar. E fun para limpo acto, entón todo o que ides ver é Esther sendo actriz finxindo todo porque eu non estaba ben nese momento. Mas foste. Fun ao acto, quedei todo o acto. Non comeste o cozido, mas foste. Fun solo pola mañá ao acto, a que me E non puxeran comeste. a capa. E tamén no, a mellor non comín. comunicadora. Aí estou. É un dos rostros máis queridos e aplaudidos da nosa Non vomitaste, non? Agora vedes estas imaxes pensando como estaba eu. Casado. Impón a capa Por favor. Manolo Paz Mouza, cartoonista da edición. Primeiro coxín, primeiro coxín. E agora Esther. No. Toda a xente. No, non vomitei máis xa. A partir do domingo non fixen nada máis. Defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible, na compañía dos comendadores. Ai, que lle caí a capa. Manolo. Caiu a capa. Moi bien, Manolo. Ah, é com a espada, é uma colher. Sí. Autoritate quam mihi coctionis dignitas concedit, te comendatrice nominamus. Benvenida. Uau. Uau, Pois. que orgulho, Esther, que orgulho. Eu Muito bonita. estaba dividida entre o contenta que estaba porque me invitaran e porque me fixeran comendadora e todo iso, e por outra parte a rabia, porque de verdad xúrovos que un dos meus pratos favoritos é o cocido. Eu cando hai algo que celebrar na casa digo, mamá, fai cocido. De verdad, Mas olha, paseino que fatal orgulho, por non poder que orgulho disfrutalo ser como tiña. comendadora do cozido de Lalín. Pero, e que bonita cerimónia. Quase que eras um cavaleiro que te estavam a fazer a coisa com a espada e com a colher. Que bonito, Esther. Muitos parabéns. Moitas grazas, pero bueno, tocoume así. Non pasa nada, porque eu nese xuramento que tiña que facer, xuro probar o cocido de Lalín polo menos unha vez ao ano. O sea, comer cocido en Lalín unha vez ao ano. Entón, pois como non o puiden inda comer en Tens de condicións, voltar. teño que volver e vou volver, vamos, sanísima, porque a min isto non mo quitan. Vamos xuntos, claro! Yeah! Também quero. Vamos juntos, sim, senhor. Ao cozido de Lalín. Pois esa era a historia que me apetecía compartila convosco porque a verdade é que ese día solo falei, bueno, ca xente do concello, avisei de que eu estaba mal e finalmente, porque eu estaba dubidando, quédome, non me quedo, como unha patata, digo, mira, pa comer un garbanzo non me quedo. E avisei que marchaba e tal, pero a xente que me viña a falar, eu, normal, aquí non pasa nada, eu normal, a tope ca festa, tal. Fui meterme no coche. Estavas a morrer. Porque a gastroenterite dá tudo o que tem a ver com o estômago dá cabo das pessoas, não é? Mas estavas ótima, estavas com um aspecto, parecias uma princesa. Sí, aí A princesa acababa do de cozido. tomar unha manzanilla e estaba bastante ben, pero non tiña casi enerxía, de verdad. Xa non era de vomitar nin nada, que xa non vomitei máis, pero era que como non o meu estómago botara todo fora e non estaba comendo case nada, non tiña forzas. Estar de pé, pff, Pero bueno, non pasa nada. Mas estavas ótima. E mais uma vez, muitos parabéns, Esther, por mais esta condecoração e tudo. Muitos parabéns mesmo. Graciñas. Pois queda dito, cando volvas a Galicia, despois de que eu vaya a Lisboa, temos que ir a comer cocido de Lalín. Moi Vamos. Ben, Lali ou Lalá. Vale, o que tú queiras. Que bo. Sí, bueno, pois nada, imos pa cama xa. Vou soltar aquí tamén outra cousa, así creamos hype. Mañá vou gravar unha cousa moi guai, que aínda non podo dicir tampouco, pero unha cousa moi chula. Po mes que vén hai moitas cousas chulas na Galega, así que xa podes estar atentos. Guau. Guau. Bueno, en fin, Rodrigo, nada, o de sempre. Grazas por estar aquí, grazas por aturarme co Andy, que éramos 2 contra 1, síntoo moito. E mesmo assim ganhei. Ganaches, claro, ganhei. Claro. Oye, pa Foi un semana prazer, temos como que cantar. E sabes que canción? Non me acordaba de dicirche. Sabes que canción quero que me ensines? A que subiches no story que me mencionaches, que foi primeiro o ovo ou a galinha? Ah, o ovo ou a galinha, boa. Essa quero que me ensines. Olha, sabes que foi muito difícil encontrar uma música para pôr do Quim Barreiros, porque todas elas pareciam badalhocas. E então escolhi aquela que, onde acaba, é o melhor sítio para acabar, porque a seguir é muito Mas não se pode dizer. Não se pode dizer. Vale. Bueno, aprendemos a que tú queiras, vale? Tá bem. Pode ser o ovo ou a galinha, essa é gira, essa é gira. Vale. Pode ser essa. Bueno, pois ata aquí. Vémonos a semana que vén, Rodrigo, graciñas, como sempre, por estar, grazas ao chat, grazas aquí dúas por estar sempre tamén aí os sábados. É iso, ata a semana que vén. Beixiños. Muito obrigado. Tchau. Chao, chao.